Lucía, bueno, non é unha asociación de mulleres rurales ao uso, verás que están facendo un traballo que tiña que facer a administración e que están facendo eles de acompañamento, de traballo con maiores, de mulleres, e agora con o problema dos lumes, que nos dice que non van a priorizar os lumes sobre eso? Cando temos o caso de que quixeron sacarnos os médicos dos centros de saúde co pretexto dos lumes. Non, isto foi verdade, eh? Vale. Isto pasou e non saiu en ningún medio de comunicación. E houve unha movilización, creo que bastante exemplar por parte de veciños e tal. Lucía, que racha con todos os estereotipos, unha tipa super formada para que diga, aparte compartín con ela un living lab sobre incendios forestais en Trives, Manzaneda e Río. É dicir, volvemos outra vez, vamos a gastar cartos en estudiar os incendios forestales, non? Cando xa está todo. Gandeira e apicultora. Tania, de Outonía, unha cooperativa realmente paranoica, educadoras sociales, mulleres, unha educadora social por cada montaña galega, facendo